Boas a todos. Bueno, vamos a facer un vídeo aquí coa colaboración aquí do meu compañero Xose, que me está grabando da banda, e aproveitando aquí a sala Supersonic, que estamos aquí de actuación cos Me and the Michaels, pois vamos a facer este vídeo un poquinho para enseñarvos o equipo que utilizo, que moito me preguntades nas redes, vos vou a comentar. Bueno, aquí temos un poquinho a batería que utiliza Miguel Sugi, unha Premier, xa con uns aniños, que sona fenomenal. Aquí o baixista Miguel tamén, outro dos Migueles, que utiliza o seu Ampli H e o seu American Elite Bass, chamado por nós o Gordito. El Gordito, por ese sonido tan maravilloso que ten. Nada, pois con respecto ao equipo que me preguntabas, eu con Mia de Michael, a miña guitarra principal é esta Gian Lee GL, é unha de guitarras que fixo despois Leo Fender, unha Legacy vintage, cunha pastilla Seymour Duncan Jeff Beck, que me gusta moito, porque coa Singing Coin, non? Ten este sonido moi blues, pero ao mesmo tempo si quero pois esa alta ganancia. Esta é a miña guitarra principal que utilizo cos Me and the Michaels. En cuestión de efectos, pois como podedes ver, utilizo unha Pod Go, pero a levo conectado ao amplificador Engel, pero se podes enfocar aquí, Xose, a parte de atrás, o levo polo retún do amplificador. Non estou utilizando o amplificador, me vou directamente á etapa. Por qué? Porque estou utilizando o amplificador que ven na pedalera, que se vemos aquí, pois como podedes ver, é a imitación a un Higwatt, vale? Ese ampli de 100 vatios que utilizou este guitarrista moito tempo, guitarrista de Pink Floyd. E bueno, o sonido que me gusta, o sonido que eu conseguín que me gusta. Este sería o sonido básico deste Higwatt. Eso sí, con sempre un tubo screamer aí que lle dá esa ecualización que me mola, que me gusta. E despois combino pois con un poquinho de chorus. Delays para solear. Eso que basicamente utilizo, teño algún programa, levo máis ou menos 4 programas, con delays máis largos, delays máis cortos, un pitch, por aquí está, para algún tema. Sonidos limpios. Sonidos con un poquinho máis de efecto, pois con máis reverb. Os coros que me gusta moito nos clean. Eso basicamente o que utilizo, así que o máis importante, se queredes que vos destaque, é esa introducción da Pod Go polo retorno de efectos do ampli, para non metelo por diante do ampli, porque senón é como se estaría utilizando un ampli diante do outro, eso non funciona, sona moi mal. E así, a verdade que é moi ben, sona fenomenal, para min, combino un pouco ese sonido digital con ese sonido do Engel a válvulas. Bueno, pois nada, despedimos aquí esta conexión. Moitísimas gracias, Xose, por que está aquí detrás grabándonos. Calquer duda que nos queirades comentar, xa sabedes polas redes, me facedes calquera consulta, estarei moi a gusto de respondervos. Veña, nos vemos, hasta loguiño. Rock and roll!